Estes son os principais aspectos dun pacto de fin de folga que hoxe queremos poñer especialmente en valor por varios motivos. En primeiro lugar, porque permite poñerle fin a un paro médico indefinido que, pese a ter un seguimento reducido, ao prolongarse durante tanto tempo, 15 días, supuso as suspensións de máis de 72.000 consultas nos centros de saúde. En segundo lugar, porque logramos sumar a mellora e a reforma de atención primaria xa a 6 forzas sindicais galegas. Hoxe temos unha xuntanza do Comité de Folga coa CIGA e convidamos tamén a este sindicato, o único que en este momento está fora de acordo, a adherirse tamén polo ben dos pacientes e dos profesionais da sanidade pública. E, en terceiro lugar, porque queda demostrado que cando hai vontade real de diálogo ou negociación, o acordo é posible. E tanto a Administración como os representantes dos traballadores temos o deber de buscalo sempre. Así estamos a facer na Consellería de Sanidade para mellorar a atención primaria co acordo xa con 6 sindicatos. Este mesmo venres celébrase unha mesa sectorial de sanidade na que continuaremos a afondar nas melloras laborais e organizativas de forma dialogada cos representantes dos traballadores. Empezamos, por outra banda, ao Goberno de España e á Ministra de Sanidade a seguir este exemplo. É urxente un cambio de rumbo na actitude da ministra que permita realmente buscar un entendemento que é imprescindible. O enfrontamento que mantén a ministra Mónica García co colectivo médico de toda España é insostible. Está a poñer contra as cordas aos pacientes e ao funcionamento do sistema sanitario. Lembramos que as folgas médicas contra o Estatuto Marco promovido polo Goberno Central supuseron xa a suspensión en Galicia de máis de 177.000 actos médicos, entre operacións, probas diagnósticas e consultas co especialista. Isto é algo moi grave, porque falamos da saúde de miles e miles de persoas, e iso merece, cando menos, un esforzo de negociación real por parte do Ministerio de Sanidade. Así, eu trasladarei persoalmente a ministra este mesmo venres do Consello Interterritorial do Sistema Nacional de Saúde, no que, por petición unánime, insisto, unánime, de todas as comunidades autónomas, se abordará o impacto das folgas contra o Estatuto Marco nos sistemas sanitarios públicos.